veño de frente, porque veño falar para contestar que me dixo alguén que recomendase libros de filosofía para principiantes. Primeiro, eu non son ningunha experta en filosofía, máis aló de lela. Pensei nunha listaxe e dixo, para que vou facer unha listaxe aí que é super aburrida? E pensei, vou recomendar uns libros, así. 2 sobre liberdade e 2 sobre amor. Primeira cousa que quería dicir, a min, eu non, vou ser sincera, non me complico nada, eu compro os libros en castellano e moitas veces vou a tendas de segunda man e os que os encontro son en castellano, eu leos en castellano. Sei que se a queredes buscar en galego, sei que Catroventos Editora traduce ensaio. E sei, non sei canta filosofía ten traducida, pero sei que este ano traduciu un libro de Han, que vou recomendar é un del. Aquí en Carballo, Espiral Maior, ten traducido un libro de Camus, que se titulou A Desfeita, que ademais sei que o leron no seu clube de lectura. A mí non me paga nadie. Os de Espiral Maior, a veces en afectos, porque están aquí na beira e eu a veces participo en cousas aí. E xa me dou por paja. 2 libros sobre liberdade e 2 libros sobre amor. Por suposto, que falo moito del nos vídeos, El miedo a la libertad, de Erich Fromm, e pensei, pois un máis, que fale de liberdade, que sexa aí como moi potente, para ter 2. La libertad primera e última, de Krishnamurti. Para min este libro hai que lelo. Quero dicir, todo o mundo ten que ler El miedo a la libertad. Que dicir así como para que digas ti, teño que lelo? Pois mira, agora que está moi de moda dicir fascista é fascismo, sí? Entender a psicoloxía que hai detrás desas ideas totalitarias aquí. E de feito eu díxeno en varios vídeos, ten ese capítulo que é psicoloxía do nazismo, a psicoloxía do nazismo, que describe a Alemanha pre-nazi e que me parece fabuloso, sabes, como coller o ensaio e se te atascas moito ao principio ir a ler ese capítulo. Pareceme moi guai no momento actual ler El miedo a la libertad porque describe cousas que están de actualidade. Sí. E logo ten tamén un capítulo que fala dos mecanismos de evasión, que é unha das cousas que eu tamén falo moito nos vídeos, non? Sociedade evasiva, porque a sociedade evasiva é unha sociedade que ten medo á liberdade. Vamos, recomendo este libro 1000 e 2000. Bueno, si ao final te quedas aí como, ai, que bonito foi ler sobre liberdade, non sei que, Krishnamurti. E ademais isto é como moi occidental e isto ten ese punto oriental. Son como 2 libros moi guais, non sei, para ler a calquera momento. E logo, amor. Das cousas que máis falo eu é de afecto e liberdade. Dixo eu, vale, pois, unha vez máis Fromm, El arte de amar, este é un ensaio que leu moitísima xente, moitísima. Se o preguntas, non? A ver, é que a todo mundo lle importa o amor, non nos vamos a engañar, sí? É que non teño moito que dicir, ledio, é fabuloso, maravilloso, e daquela, para, se quero ler sobre amor, irme á actualidade, eu aquí, se quería o Han, algún día saberei pronunciar ben o Byung-Chul Han, pois se dirás así, máis ou menos, La agonía de Leros, sí? Que fala tamén, pois, sí, un pouco do que temos na actualidade en canto a afectos. Que os parece? Podes ir empezando. Aquí xa tedes pa un anaco. Collín para facer mención que a mí non me gustou especialmente este ensaio. Non sei o porqué. Ao mellor releo
porque creo que o momento que o lin quizáis non era o meu momento mellor para ler isto. Eu que falo moito de sociedade líquida, Bauman. Ese sociedade líquida creou no Bauman, non? El falou amor líquido, que debe ser o seu máis coñecido, porque unha vez máis a todo mundo lle interesa o amor, isto é así, pero el falou incluso da morte líquida, non? Esa idea de sociedade líquida. Home, eu recomendo tamén, a verdade, é bastante actual, así que se iba a recomendar algo sobre amor non podía deixar de dicirvos que este libro existe e que eu, cando falo de sociedade líquida, falo sobre da idea de Bauman. Teño un vídeo onde falo para adolescentes. Non teño o libro porque non é meu, está no cuarto, está na casa, pero non é meu. Para adolescentes, o libro de Camus, El mito de Sísifo. Os adolescentes teñen, hoxe en día, moitos problemas de saúde mental. É un problema social, é responsabilidade de todas as persoas daquela. Recomendo para nós tamén, El mito de Sísifo, ademais, hai unha editora que editou é moi bonito, buscade unha rede así en branco e negro, e ten tamén unha edición en tapa dura, moi bonita. Eu metino na casa e tivo moito éxito. E eu recomendo para adolescentes, para persoas adultas tamén. No contexto que están vivindo hoxe, o mito de Sísifo, que fala do suicidio, non? Esa idea do absurdo da vida, é como o sair do absurdo da vida, a solución é o suicidio. E Camus anda todo ese camiño para un pouco explicar o absurdo do suicidio tamén. Daquela, pareceme un libro que conecta ben coa xente nova no contexto actual, con estes problemas de saúde mental, con todo o que chegan a falar de suicidio, cas cifras de suicidio en menores e xóvenes, coas cifras totalmente falsas, porque non se sabe nin canto de lesións de autolesións suicidas que se ven hoxe na rapazada, que é unha problemática da que se está falando moi pouco, pero aproveito isto, pois El mito de Sísifo, para persoas adultas, pero pareceme que é un bo gancho para meter a rapazada, a xente nova, en ler filosofía. E na máis, xa me levou un anaco recomendar 4 libros, porque eu outra cousa non, pero varia teño unha pouca. Sei resumir en media hora unha cousa que pasou en 5 minutos.